todos e a todas, son Eric e hoxe vou vos falar de Domingo Villagracia. Nacido o 6 de maio de 1971 en Vigo e morto o 18 de maio de 2024 aos 54 anos. Foi escritor e periodista galego. Destacou polo seu traballo como guionista de cine e televisión, ademais de pola súa labor realizando crítica gastronómica na radio. Coa súa primeira novela, Ojos de Agua, logra un gran éxito, tanto nacional como internacional, sendo gañador de premios como o Sintagma, o Premio Brigada 21 ou o Premio Frei Martín Sarmiento, traducido a máis de 9 idiomas. Continuou cas aventuras da súa personaxe principal, o inspector Leo Caldas. Na súa segunda novela, La playa de los sauvados, este libro foi adaptado ao cine en 2015 e en 2019 regresou o inspector Caldas en El último barco. A súa serie de libros foi traducida a moitos idiomas e conseguiu un gran número de premios. O Antón Sadadiego, Libro del Año de la Federación de Libros de Galicia, Crime Trailer, Awards e Adab International de Reino Unido, Premio Le Point Cultural Europeo en Francia e Martín Beck, da Academia Sueca de Novela Negra. Fin. Ola, eu chamome Adrián e hoxe vou vos presentar a Pepe Carreiro. Chámase Xosé Carreiro Montero, máis coñecido como Pepe Carreiro. Nado en Vigo en 1954. É humorista gráfico, debuxante e guionista de banda deseñada, coñecido por ser o creador da serie infantil Os Bolechas. O seu xénero literario é a poesía. Foi tercer premio ex aequo con Xoán González do Concurso Nacional de Contos Infantis, o facho de cómics para nenos no 1980 por a Illa dos Carballos. No 2013 recibiu o premio Bo e Xeneroso da AELG. A min gustan Os Bolechas porque os levo lendo desde que teña 5 aninhos. En todos os libros de Pepe Carreiro sempre aprendes novas cousas boas e útiles. É galego, como non, a maior comunidade do mundo, Galiza. E este é Pepe Carreiro. Uau! O seu fillo chámase Abraham Carreiro. O libro de Pepe Carreiro que máis me gustou foi Os Bolechas van de viaxe a Tribes, porque eu son de Tribes. Pepe Carreiro escribiu 488 títulos, entre eles A historia da lingua galega, Pintor do vento e A poma do rapaz. Esta é a historia dun bo autor e ilustrador como é Pepe Carreiro. E hasta aquí a miña exposición. Hola, chamome Sergio e vou vos presentar a Paula Carballeira. Paula Carballeira. Nome apelidos, Paula Carballeira Cabana. Data de nacemento, 7 de setembro de 1972. Pequena biografía. Paula Carballeira é unha escritora, contacontos e actriz. Escribiu moitísimos libros. Por exemplo, Bruxa Familia, Somos os Monstros, etc. Hola, xeral. Paula Carballeira escribiu bastantes libros e un libro que vimos en clase é Bruxa Familia. Trata dunha bruxa que vai conhecendo animaliños que son a súa familia. Por exemplo, Sétima, que é unha araña que ten 7 patas, Altamira, que é unha trompa, etc. Tipo de xénero literario, prosa, poesía, teatro e narrativa. Premios acabados, Premio Nacional de Literatura de Compostela. A opinión está moi ben porque ten unha letra grande e boa. Curiosidades, sabías que ten máis de 60 libros? E ata aquí